inicias un curso pois con un número alto de profesores interinos que foron despedidos, 135 profesores que viñeron sendo interinos hasta agora, que viñeron traballando pois 20 anos, 15 anos e que se viron sin posto de traballo. Na problemática de principio de curso temos que resaltar que, bueno, a nivel de primaria hai pequeniños desaxustes, pero a nivel de secundaria sí temos un problema importante no que é a adxudicación de destinos provisional. O problema que xurde é a non colocación de un colectivo de interinos, que xente que ten servicios prestados, xa que non obten plaza. Isto é produto de unha mala planificación da Consellería de Educación. É certo que un número moi importante de interinos, despois de ofertas de máis de 5.000 plazas en 2 anos, se consolidaron o seu posto de traballo. Por tanto, foi unha aposta importante da Consellería de Educación e das centrais sindicais. Consolidaron porque aprobaron as oposicións nun concurso oposición que ten moitos elementos para facilitar o acceso á xente que estaba dentro do sistema. Pero desaxuste prodúcese cando xente desde fora do sistema, desde centros privados que levan puntuación, profesorado de religión, accede ao sistema e non se contaba que acceder ao sistema. Estamos falando de aproximadamente 150-200 personas que son o que rompen a dinámica que viña do ano anterior, onde a xente ainda non estaba moito polo novo sistema e encontrase de que era moi pequeniño o porcentaje de xente que aprobaba de fora do sistema. Este ano o porcentaje é moi elevado. Pero é un colectivo pequeno que non entrou, o que está fora todavía do sistema, e é un colectivo que ten perigo de quedar sin traballar. Para ese colectivo, ou dentro dese colectivo, habría un subcolectivo, se queremos, cunha edad determinada, 50, 50 e pico anos, e que leva toda a vida traballando para a Consellería de Educación. Ese colectivo de profesorado que ten os maiores dereitos de profesor interino, que ten os maiores dereitos por servicios prestados á Consellería durante bastantes anos, que xa ten unha certa edade cronolóxica, merece unha atención preferente neste instante, merece unha negociación para darlle unha estabilidade daqui de aquí a súa idade de xubilación. Este tema era o que podríamos definir de Tostega como a crónica dunha morte anunciada, desde que este sistema de oposición foi pactado pola administración con outros forzas sindicais, xa viñamos anunciando que non iba a ser a estabilidade demandada ou que anunciada mellor pola administración, sino en todo o contrario, e o tempo, desde hai 2 anos, está nos dando a razón ao que Ostega xa dicía. Creemos que a comisión de seguimento debe reunirse, debe tomar unha decisión, e que todo o profesorado que leva uns servicios prestados debe darse unha solución e debe poder continuar co seu traballo, que é o que leva facendo desde fai moitísimo tempo. E preocúpanos tamén o tema das afins, non? Un pouco pois no apoio á calidade da educación, e que, bueno, que se retome un pouco ese tema e se planifique pois de acordo ao que significa realmente a palabra afín, non? Que a persona que vaya a impartila pois se sinta en disposición polo menos de facelo así. A inicias un curso tamén con unhas grandes necesidades de que era profesorado nos centros. Os centros están a demandar profesores para satisfacer as demandas que teñen, as necesidades que teñen de levar a cabo distintos programas educativos, que sin embargo a Consellería se está negando a dotar deste profesorado. Ou mesmamente como hai numerosos centros, máis de 50, que viron recortadas as súas plantillas a respecto do curso anterior. Pero especialmente é importante incidir en que, tanto en primaria como en secundaria, como tamén xa se está anunciando agora en FP, estáse a impartir especialidades profesorado que non está preparado para ele, habendo profesorado para ele. Pensamos que un ano similar a anos anteriores, no que se refire pois a dotación de centros, etc., simplemente un pouco tamén o que se falaba, non? Os novos cambios legislativos que veñen da LOE, pois o novo decreto de bacharelato, tamén un pouco está a obligar que as cousas se fagan pois un pouco forzadas, non? Pero tamén se inicia un novo curso realmente no cal non se levou a cabo, nin se prevé levar a cabo ningún plan en contra do que é o fracaso escolar, na medida que supoña por reducción das ratios que se poden levar a cabo desdobres, que realmente se atenda de maneira
satisfactoria o que son as necesidades educativas especiais. Creemos que é unha negociación absolutamente necesaria, comenzar, iniciar a rebaixada de alumnos por aula, sobre todo nos tramos de infantil e primaria, especialmente. E logo, outro aspecto importante que este ano será tratado é o novo regulamento orgánico de centro. Estamos cun regulamento orgánico de centros de casi 20 anos. Creemos que xa vai sendo hora que se adapte á nova realidade social. Que máis preocupa a nosa organización é un pouco pois a falta dese diálogo agora a principio de curso, non? Coas diversas organizacións sindicais, e que o que máis nos surxe a premura pois nun análisis exhaustivo destas incidencias que, bueno, foron relatando os meus compañeiros, e bueno, o análisis que é o primeiro paso para chegar a ver pois posibles solucións, non? Iníciase tamén un curso sin que evidentemente se estea sin aplicar o novo plan de normalización lingüística concretada no ensino no decreto 124 do ano 2007, que está sin aplicar en moitos seus extremos, e o que fai é que se é un incumprimento coñecido por todos, e que sin embargo a Consellería non está poñendo nin os mecanismos, nin os recursos, nin os medios, nin a estrutura siquiera organizativa na propia Consellería para que sea efectiva a normalización lingüística, por menos nos termos en que está recollido na legislación actual. De pouco vale un decreto se non hai vontade real de cumplido. Non? Sabemos, constanos, que en moitos centros non se controla a administración, non controla o cumplimento real do decreto. Pero, repito, a maior parte das incidencias teñen solución, e o único que esperamos é, pois, canto antes unha reunión para ver as solucións a elas.